τέτοια. Casa na que viven dous matrimonios, como a Candí, non un solo. É que sou moi boa cociñeira. Para min a familia encantan pollas nos momentos malos. Estamos todos contentos e os problemas marchan. Que tal nos pode? Como sempre. Nada, mal. Castigarte. No. Pois pues non estudia, vas a ir para cera igual. E mañá? Mañá traballo. Pero xa vi moito máis mal do que marca. A semana que vem, que não abre o presídio. A semana que vem não abre. Amanhã trabalho. Depois vamos a comer. Esta semana não. Tás 30 anos, quedava-te uma quantidade de anos por trabalhar, pois tens que ir para uma obra para conseguir isso. Rápido, sem parar, sem pensá-lo, a mim preocupa-me o dia que tenho que deixar a profissão. Tía, que abuelada de este, ¿eh? Mañana te escolhe. Ahí, vete de aquí abajo, ¿eh, chula? Está la chave allí. ¿Sí que vas ahora? Sí. Vale. Gústame pasear eu solo, tranquilo, sentarte, ver o mar, escuitar o mar. O vento. Pensando en problemas. Xoxe fallarome as supersticións, pero cando as cousas se complican, é un, digamos que ten ese riesgo, xa que hoxe fui un fracaso. A experiencia de pinchón, pois a verdad que me deixou bastante marcado. O meu peor momento ocorrió a ver a 10 anos. Chegábamos á zona e había moitísimo mar. No medio da ola, tirou-me nas pedras. En concreto, pasou-me fatura na coluna. Día a día nos intentas pensar que estás como bendecido ou protegido. Non me gusta andar moito como andábamos antes, pero non hai elección, teño que ir. Todo é nervio, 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 nervio. Non preocupado por mí, senón preocupado polo neno, polo que pode.
pode deixar se pasa algo. Como estará, como non estará, que vai ser del, me preocupa. Tamén lle quedan 2 horas, 4 horas a maré. O pinchón cubre, non? E tá moi tajo ainda. Dá moito humo, xa. Non ten problema. E a perfeuta... Está mellor, eh? Está mellor, pero aí non me percebe. Está unha mala. Achegámonos e miramos o mar. Hai moitos días que nos volvemos pa casa sin poder traballar, porque non lo permite. Pois hoxe non hai máis eleccións ca unha. Que non vai deixar a tarde por baixo tranquilamente tampouco. O pinchón? Sí. De fácil acceso, temos que atravesar un acantilado bastante alto. Pode resbalar un pé, caer polo monte abaixo. É moi jodido, é moi jodido. Mira. Baixa, pois baixo. Que aquí non te chegamos. Se, por exemplo, te has pensado ir a unha zona onde crees que vai haber percebe, a cheja, se non o hai, xa tal o día perdido como a candir. O pinchón faltábanos o máis complicado, cruzar pa pedra que temos ali, a famosa pedra, o pinchón. Ten un canal de agua que o mar rompe por detrás da pedra. Podeste salir por calquera dos dous e quedar a mercé ou a deriva e levarte pondo marqueira. Despois, aí é a suerte de Dios.
vino aquí. Había tanto percebe. Esas pedras, digamos, que teñen máis veda que teñen o resto da costa. Sí, al final inactuamos un bocú. Ay, mai. As horas que paso nas pedras, que son 2:30, pásame como se fora media hora. Así que iba pasando as horas e os minutos, o mar iba indo a máis. O problema é se che pasa do horario. De pronto, costábanos moito salir da zona do Pinchón. O mar, pois, dounos moito. Ei, má. Para avisarte, xa chegamos.
Sí, todo ben, hoxe ben, de puta madre. Se collome los topes. É de Iago, sabes algo? Vale, ok. Ven, chao. O traballo este que eu teño pois pode ser peligroso, pode ser bonito, pode ser feo. E todo é por Iago. É para intentar darlle un futuro bo e... sabendo que o que pasara dixen mañán aquí outra vez como sempre o